clasifícanos todo o concello, todo o territorio do concello dentro desa área de transición, pero en realidade hai unha parte pequena do concello, que son as aldeas da Veiga, parte de Castrelo de Cima, algo de Sampaio e a Silva, que xa pertencen ao broque oriental. Se nós dicimos cas, eles din cais. Se nós dicimos moito, eles din muto xa. Non? Xa como na zona da Gudiña. Zona da Veiga do Seixo, lindante xa con Portugal e xa con a Gudiña, está a continuación unha aldea que se chama o Seixo, e aí tamén xa falan así. As características son basicamente todas as áreas do bloque central, non? Da nosa lingua, pois, terminacións en irmão, temos o cuando, quanto, non? Que no resto de Galicia pois, é cando, canto. Non? Nos, a diferenza de outras zonas do Ourense, non temos o il, nin temos o iste, pero si temos o eiki, non? Eiki, en vez de o aquí do resto de Galicia. Despois as terminacións das palabras rematadas no singular en N, non? Nos en S, non? Camións, en vez de camións, non? Que nesas aldeas que che digo xa lindando coa Gudiña, aí xa, pues, xa teño o plural en ois. Non? A nosa lingua é moi rica. Non? Nos vemos tamén, por exemplo, pola toponimia, que para denominar unha mesma realidade extralingüística hai un cento de palabras por toda Galicia, para que vexas isto que comentas agora. Non? Nos ríos temos a palabra canella para unha corredoira, non? Un camiño estreito. Non? Na Gudiña xa utilizan a palabra callella, e no concello da Mezquita xa utilizan a palabra canada. É dicir, en tres concellos seguidos, limítrofes, temos tres palabras distintas que, bueno, parten dun mesmo étimo, pero que tiveron evolucións distintas para denominar unha mesma realidade extralingüística. Non? Eu nacín xa no propio Riós, na propia aldea que é a capital do concello, e a diferenza de outras zonas do concello, onde curiosamente ainda se conserva a día de hoxe rasgos como a geada, non? Hai sitios que ainda din que algúns estudosos de arqueoloxía e da filoloxía pensaban que a geada xa non chegaba tan alá. Eu, cando fixen a recolleita de información oral, tanto para a miña tesiña como para o traballo da microtoponimia, pois descubrín que había xente que dicía a veiga. Iso sí, lóxicamente, como en todos os sitios, dependendo do status, non? Digamos que familia de da farmacéutica, do notario e tal, pois esa xente falaba castelán. Pero, en xeral, a presenza do castelán foi mínima no noso concello. Eu, de feito, levo, pois, desde os 18 anos aquí en Santiago, e non perdín o eiki, non perdín o irmão, non perdín determinadas expresións ou determinadas formas dialectais que temos alá. Non? Todos os estudos apuntan a que o galego vai a menos e que é probable que se perda parte deses trazos dialectais, nun futuro, digo. Non? Os trazos dialectais, nos mamábamos a lingua dos nosos pais e dos nosos avós, tiñamos todos os días contacto con eles e tal. Non? Agora os nenos que se crían xa nas vilas e nas cidades falan máis o castelán e se cadra aprenden un galego, o galego da escola. Non se fixan tanto, non teñen como referente o galego dos seus pais e o galego dos seus avós, non? Que era o referente que tiñamos nós. Non? Con toda esta visión pesimista que hai sobre o galego, eu gústame ser optimista. Non? Eu creo que non está todo perdido, creo que bueno, é certo que hai un despoboamento importante. Nós, de feito, co traballo, co proxecto de microtoponimia, pois, creemos que é urxente recoller moitas zonas de Galicia onde nos estamos quedando sin vellos, que son a memoria viva dos nosos topónimos. Pero, bueno, eu creo que ainda hai xente nova, con compromiso cara á lingua, con compromiso cara á nosa cultura, cara ás nosas tradicións, e que non está todo perdido.